Que tal? Boa tarde, señoras e señores. Chegou o momento da cociña na televisión de Galicia. Sempre dicimos que a receita é cousa vosa da xente que está na casa. Os cociñeiros poñémolos nós, pero todos os días temos aquí a unha xente maravillosa acompañándonos no programa. Temos público, un aplauso para o público. Gracias a todos e a todas por estar aquí connosco cociñando unha tarde máis na televisión de Galicia. Receitas, dicía, que é cousa da xente da casa que nos enviades todos os días. E agora, por certo, tamén nos podedes seguir nas redes sociais. Así que, moi atentos ás redes sociais, tanto Facebook como Instagram do A Voltas co Prato. Os cociñeiros, vámonos que ir buscar. Pero bueno, de momento van cumplindo. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal? Muy bien. Dios. Me encanta a música nova que temos. Mira Begoña, eh? Sí, está ben. Gustache? Sí, bueno. Sabíades que Begoña tamén ten un castelo? Sí, home, se fora meu xa estaba vendido. Era che boa. No, é un mantelo... Mantelo? No, vender. Bueno, pero estás montando un pequeno restaurante, Sí, un castelo. bueno, é unha taberna así ultramarina, Buah. foi así un rollo así. Liaronte. Liaronme, sí. Liaronte. Pero está moi bonito. E Xulio, en Silleda hai castelos? No, pero hai moito fantasma tamén, Como ela, non? Sí. Bueno. Hoxe é un día así un pouco frescocho, entón a receita de hoxe vai gustar moito á xente que está na casa, así que imos ver que é o que nos trae Rosa, de Matamá. Son Rosa, de Vigo. Estou aquí pa dicirvos como fago eu as miñas lentellas. Eu as lentellas as fago con moitas verduras para que os nenos as coman ben. Pico as verduriñas ali moi picadiñas, boto as lentellas na ola, uns 3 dedos por encima así de agua e puño o solume, chu, unha hora e cuarto e están fantásticas. Bueno, a ver como vos salen a vos, vale? Vale, Miquiño. Rosa, xe che digo que as túas seguro que están maravillosas, pero as que facemos nós no programa, eso vamos, nin os reis comen eso na casa. Fixadevos que cantidad de lentellas tan maravillosas temos aquí e cantas variedades. A ver, contanos, Begoña, que é o que vas escoller ti? Pois eu vou coller esta, Cal é esa? a caviar. A caviar, xa, é negra. É negra, sí. Moi ben. É porque a escolles? Porque é pequeniña, vou facer unha receta pois tirando a tradicional, pero vou usar esta lentella porque así é diferente, Vas tamén, porque utilizar moitas carne, veces ti? usamos, eu sei, carne. Ah, vale. É que a mí os lentillas sin carne... Bueno, Gústame, Sí. pero quedo como, sabes, niso. Xa, sin mondongo. Sí, algo así. Ti... Eu sin carne. Bueno, facer sin carne. Eu vou utilizar estas, que son as pardas, Que son, bueno, porque bastante típicas. Son moi tradicionais, Son bastante e a receta é moi típicas. tradicional, e achegome bastante a receta que nos trae a invitada de hoxe. Pardinas, non? Creo que diga a Pardinas, xente. sí. Pardinas. Sí. Bueno, pois aquí, Xulio, o máis especial dos dous cociñeiros, resulta que non lle vai botar ningún tipo de carne á nosa cociña de hoxe. Vou botar unha sorpresiña ao final, que che vai gustar. Pero vai ser carne ou non? No, Entón? vai ser carnosa, Vale, pero por non ben. carne. Vale, por veña, vamos contigo, veña, ala. Leva pa ali. Levo máis E ti ponte a pardas. cociñar tamén as caviar e a ver que Venga, nos sí. conta Xulio de Silleda. Como comezas? Que vas Bueno, facer? Ui, o pero tes moito material aquí. Bueno, non teño tanto. Sí, é iso que é? Ese é o carnoso que vas probar despois. Pero isto é unha pasada. Eso é unha pasada, eso é, non toques, que te manchas, non ves que están sin limpar. No, a mí Despois igual, vouche no. explicar como se limpan. Pero que é Mira, isto? eso é a raíña do bosque. Buah. É un cogomelo que se chama manita cesárea, tamén coñecida como ovo do rei. Sí. Porque empeza con esta forma de ovo E despois... Ah, xa vin. e despois vai abrindo. E aquí faltanos, mira, temos tres fases, Vale, e faltaría a tes as fase fases na que abre todo o sombreiro. Mira, fixadevos na casa, vámoslo Esta ver. Mirade é como moi va. mala de atopar. Queda así e vai abrindo. Cando vai medrando, Eso, non? según vai medrando, vai abrindo, Buah. entón faltaría a última fase, na que ten chula. o sombreiro. Mola un montón, ten Espectacular. pinta de Esto é estar espectacular. super rica, non? De Eso sabor. é unha pasada, ahora probar Moi ben, despois. por veña. Entón vou empezar cun caldo limpo, que poño un poquinho Pois, de allo cogomelo porro. especial, lentellas especiais. Bueno, se prometo o programa co fresquillo. Viña eu po prato. Sí? E viña no coche e dicía, chovía, tal, e dixen, como me entraría un prato de culler? Pamba! Foi chegar aquí e dicirme, non, vamos facer lentellas. Claro. E así dá gusto. Hombre, Home, así dá gusto. Por Xa certo, leva. a xente que está na casa que nos chame. Chamade ao Voltas co Prato, comentade as receitas, vale? Xa sabedes que queremos que nos comentedes como facedes vos as lentellas. Botadeslle carne, chourizo, que lle botades vos? Pata de jaliña. Hai xente que lle pode botar o que queira, non? a uña.
A uña da galiña. A uña da galiña, o pescozo, eso queda... Tamén? Claro. Bueno, pois vos chamade desde a Eso casa. queda- Chamade, despois tamén repartiremos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 doutro. Como vas ti? A ver, que Mira, vas facer? allo porro, cebola e un poquinho de zanahoria. Na máis. Vale, na máis. Auga Vale. e a ferver. Vou facer un caldo limpo de verduras. Encendo, chus. Sí. Vale. Que despois vou triturar. Vale? Para que teña toda a sustancia da verdura que nos vaya despois para as lentellas. A canto cho poño? A tope. A tope. Queremos que se vaya facendo. Vale, entón, allo porro, cebola, cenoura e auga, nada máis. Nada máis. Nada máis. Nin sal, nin nada, Os caldos é importante non salalos, Porque se non pasaste. Claro, porque despois eso vai reducindo de volumen e concéntrase demasiado o sabor. Moi ben. Do sal. Vale, e despois por outro lado, un poquinho de aceite de oliva, non moito porque esta é unha receta super saludable, mira que poquinha cantidad. E aquí vamos pochar Encendo, xo tamén. Sí, pero esa por un poquinho máis suave, Este bon che poñer ao 5. o 6 ou 7. Ao 6? Sí. Non vai. E as... Estame vacilando. Aí está, ao 6,5. Veña, ao 6,5. Veña. Entón, E as lentellas. machucas como fas ti así de lado? Machuco un poquinho allo, O pico allo, picadiño. Pícalo. Se o queres facerla, eso é como queiras ti, laminado como Xa queiras. recendendo de begoña que dá. Home, se cheira a carne, non? A carnaza. Ah. Vale, E mira. que a min as lentellas, mira que me gustan as vegetais, tamén. Bueno, vas probar estas. Pero se levan chourizo, meu home... Pero chorizo todos os días non se pode comer, cañotas. xa, Que senón poste como te pero pos. tampouco comes lentellas todos os días. Bueno, pero se lle botamos chorizo a todo, Vale, tens razón. Tens razón. sabes como das lentellas que admiten todo. Podería sí. botar chorizo, podería botar verduras, podería botar foie gras, queiras. podería botar un huevo frito, podería botar O que queiras, sí. Ovo cocido, moitísima xente que lle bota ovo cocido. Ovo ás cocido. lentellas, claro. E hoxe vas probar, pois, co carraña do mosque, como che dixen. Eso sí que non o probei nunca, ves? Pois mira, Tá ben. eso é un espectáculo, xa verás agora. É super sinxelo, eso, a que sí que hai que recomendar non xogar cos cogomelos se non se coñecen, Claro. porque... Mellor mercalos, se non controles, mellor Eso é. mercalos. Ou mellor ir con alguén que Ou con se alguén- controle. Sí, sobre todo agora que estamos xa na temporada, que están, Sí, están xa a piques de entrar, a piques de entrar. Ali en Silleda xa están pois xa hai que boletos, xa hai níscalos, xa hai de todo. Claro. Tino, a xente que vai ao monte, sobre todo se non sabedes, que hai que saber para recoller, hai que ir con expertos sempre, intentalo. E se E non ao ante a dúda, supermercado, claro. deixalo no monte. Claro. Moi ben. Vale, mira, allo porro, ceboliña, cenoria, e despois vamos a botar, pero un poquinho máis adiante da cocción, un poquinho de pataca picada tamén. Vale. Vale? Moi E ben. isto todo con ese caldo. Vale. Vamos. Un bo sofrito e un bo caldo. Eso sirve para lentellas, para un arroz, para calquera o sofrito e o caldo. Con isto xa podes pedir a man da Da querida. querida. Ai, xe cheira... Xa, cheira a Coida. salud. Derrétese, A que sí? Derrétese con isto. Oh, vamos ver que é o que fai Begoña. A ver, Begoña. A Mira. dona dos castelos, do A Voltas co Prato. A ver, Mira, pero escoita, ti isto está xa que vou facer? dándolle gas. Doulle gas. Por Claro. qué? Porque vou facer un caldo moi concentrado de sabor, yo que quero que a verdura que colla así color pardo. Guau, Vale, pero- non negro, senón pardo. Guau, Ves que cheira se pon superben. marrón. Pero isto, pero está como un pouco queimado. No. Ahora mismo está marrón. Se estivera negro estaría queimado. Pero escoita, a ver, porque a xente na casa moitas veces en canto se nos queima algo un pouco xa, bum. No, xa verás que sabor colle. Montamos un numerito. Non pode estar negro. Claro, pero por exemplo, eu estou vendo que se che está poñendo marrón. Mira, agora poño ya carnes. Vale. Mira, resulta leva que tiña tú. puerro. En cachos grandes, como Sí. ves. Allo porro, zanahoria cenoura. e cebola. E agora Cebola, botámoslle a carne. E sofrimos tamén un pouco a carne. E vamos a botar un cacho de xamón. Un cacho. Un cacho. Mira, un cacho. Un cacho. Un cacho de xamón. Hai que facer un caldo rico para que as lentejas Vale. estén boas. Oh. Mira, onde es? E ti botas de chourizo as lentellas? Mira, eu teño. Marche vale, Home, claro que sí. Non esperaba menos de ti, Pero no último momento, así 5 minutos ou 6 antes de rematar, boto Vale. o chourizo para que non desgrase, e así non queda esa grasa toda fora. Pero que significa para que non desgracie? Para que non desgrase. Para que non desgrase. Para que non lle salga Vale, para que non perda a grasa. Exactamente. Vale, moi ben, pois creo que chegou o momento de saber máis ou menos como van as receitas. Chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. Que pase, por favor, Rosa, de Matamao. Aplauso para ela. Hola, buen día. Hola, Rosa, que tal? Como Hola. estás? Ven por aquí. A ver, ¿cuánto Así me que, sorprendedes hoxe? A ver, iba a decir eu, Rosa, ti eres de lentellas, pero que de lentellas
Todo o mundo. Todo o mundo. Claro, pero bueno, a ti gustan. A mí sí, a mí gusta. Sí? Sí, sí, sí. Vamos ver como se está facendo Begoña, porque A ver. Begoña hoxe ten un estilo un pouco especial, sei, que a hora de facelas. Mira, aquí ten aí mira, un osiño. A ver, Xa espera, verás que espera. caldo máis rico. Xa vou eu, non te preocupes, xa che arreglo a vida, Begoña. A ver, a ver. Ai, non. Está louca. Seca aquí. Puxose Ai, que louca. quedou. Puxose louca. Parouse, non sei. Valle contando. Por nada, A ver. mira. Sofreín moita verdura hasta que me está parda. Vale, e ves que teño os cachiños de oso, oso de ternreira. Sí. Está nos vacilando isto, O xamón, Aí está. Para que dé aí sustancia. Pa que lle dé sustancia. Claro. Vale, isto o 9, e isto? e si deixo ver se non O pasa. 9, os dous? Sí, os dous. Perfecto. Aí. De nada, E aí De nada. puxeche Aquí cebola. temos o electricista Fran Cañotas arranxando os problemas do programa, vale? Pasa nada. Moi ben, vale, de técnico. Sí, por si. Veña. Entonces, ahora teño E aquí agora todo. Ves botas que ya. colorciño ten? Bueno, E estupendo. agora vou botar agua. Sí, sí, sí. Muy Mira, ben. que pintaza, Sí, sí. É que Oye, isto, eu vale. poñolle todo xunto aí, mira. Ti mestúralo todo. Eu todo xunto, todo Ela vai que poño por aí. partes. Pero ves? isto é bo porque isto, por exemplo, se queres poder deixar o caldo, e se Sí. tens que facer outra cousa, deixalo na facendo. nevera e aguántache. E se queres, podelo congelar tamén. Muy bien. Unha E idea terse o boa, caldo sí, feito, señor. faz unha pota grande, e listo. Como se quere Perfecto. facer solamente de verduras, pero así non No, a ten pota grande sustancia. fago sempre, xa, Ti- sempre. Eu xa son así moi práctica. Oiche, Rosa. Dime. Claro, pota grande sempre hai que ter, porque hai que ir ao próximo día, entendes? Hai que repartir os Claro, netos, os hai que- fillos. Aí está, chega Tupper. Aí está, aí está. Ai. Eu son moi fan do... A min o tupper fixome sobrevivir moito, mañá Aí mellor. está. Moitísimo, Sí, está. moitísimo. Son moi fan do Home, tupper, non. sí, sí. Mira, ti eres máis de facelo con sustancia de carne ou non? Con pouquiña carne. Pois, Moi pouquiña. sabes unha cousa? Un pulín. Xulio, Mira. Xulio está botando pouca carne. Sí. Mira que É bonito. Pouca non, ningunha. Ai, que Xa te las bonitas. algunha vez? Non, Mira non, que esas bonitas. non as coñezo. mira. Non as coñezo, non? Preciosas, Sí, sí. Super enanas. Son enanitas, sí. Eu a parda. E isto podes comer así? Eu non xo recomendo, ahora cada un fai o que quere. Por qué? Porque non, pues está cruda. Ah, está Pero se como queres, unha pedra, dale pa non? diante. Conforme tomas, sale, o sea que... Mira, eu non remollo ninguna, Non hai que remollar? Ninguna lenteja, no. Sí. No, eu doulle así unha pequena lavada e listo. que Vale, non sabe nada, está dura. Está dura, claro. Toma. Bota aí. Moi ben. E agora o que vamos facer é Perfecto. botalas a sofreír. Por qué? Moi Porque ben. colle máis sabor. Xa. Porque hai xente que bota, cando está xa no caldo, bota para dentro a lenteja. Mola un Pero montón así, porque son negras como o carbón. son negras como o carbón. Son, Xa verás. son chamidas de todo. Sí que Mira. son como a caviar, verdad? Sí. É que hai que animarse, Oye, porque pues mira. ao final sempre Sí, sí. usas a pardina, pero depois temos un montón delas que podemos usar, Sí, diferentes. E Unhas son que todas teñen cultivadas aquí, cultívanse aquí en Galicia ou non? o normal máis ben en Castilla, Ah, Castela. vale, vale, vale. Sí. En Castela, vale, sí. vale. É a terra mar seca, son máis áridos, Valladolid, Sagún, sí. Queda ao lado, tamén podes coir o coche. A mí e queda buscar. ao lado. A ti, verín que Queda deche nada. prácticamente ao lado. Sí. Vale, moi ben, Rosa, Muy pois ben. vouche pedir que Bótalle vayas... choureciño, bótalle... Sí, muy bien. vouche Sí. pedir que vayas á zona dos sufridores que hai donde está o Muy bien, público, muy vale. bien, vale. E nada, dámoslle un aplauso a Rosa de Matamá que está con nós na volta co prato do día de hoxe. Chamada telefónica, encántame cando sona o teléfono, verdad? Ahora estamos a topísimo, a ver. Hola, que tal? Boa tarde. Ángeles. Hola, Ah, é de Sobrado, Ángeles. Sí, de Sobrado. Ves, teño amigos e amigas en Sobrado, Había aí unha Sí, discoteca, pode ser, como era? A Super... Como era? Supernova. A Supernova. A Supernova. Sí. Oh, que pouco me acordo das noites na Supernova, non sei por qué. Sí, non sei. Que bonito. A ver, Saíron moitos matrimonios así de cerca, casi que se sala de festa. De repente, non? pode ser. Como decía meu pai, igual ti fuches creado nos sofás da dona Dana. Decía meu pai. Durante o luar, Bueno, a ver, contanos, como fas ti as lentellas? Pois eu fago algo distintas. Hello. Eu poño as lentellas xunto coa auga, aí boto un pimiento rojo, un pimiento verde, un trozo de calabaza a cocer e sal. Pero escoita, xa que controlas tanto de cociña, o normal é que veñes un día ao programa. Bueno, pois invitas ao Home, mellor. claro, como non te vou invitar? Estar máis que invitada. Vente un día, vale?
Vale, vale. Veña, un bico xigantesco, Ángeles, de Sobrado. Gracias por chamar. É un bico xigantesco para toda a xente de Sobrado. Chao, chao. Vale, Chao. Bueno, Julio, como vas? Bueno, pois eu xa casi teño o caldo listo, a lenteja sofrita tamén, e agora teño que trituralo. Vale, se fixeches máis o mesmo, a mesma técnica que Fixen o Begoña. sofrito, sí, eu sofrío, a mí gustan por riba sofridas. É a parda a túa, non? A parda, sí, señor. Vale, botácheslle por riba a parda, moi ben. Xa está sofrita e agora, mentre non trituro, apago o lume, para que non se me agarre. Vale, perfecto, xa tes todo listo. Teño todo listo, faltame triturar. Pois ponte a triturar, veña. Ponte a triturar. Ti estás perfecta? Eu estou perfectísima. Que necesitas? Nada. Nada. Sabes que é o que necesitas saber? O que pensa Galicia das lentellas? O que pensa Galicia das lentellas? Que é o que pensa Galicia das lentellas? Pois eu creo que nos gustan. Ímolo ver no vídeo. As lentejas moi sanas. Me encanta. Non me acordo ahora como se chama unha que ven en un saquiño así. Pardina esta. Podelas facer o tradicional, o normal. Eu poño todo en crudo. Pataca, pode levar chourizo. Un poquinho de costilla. Non teñen truco ningún. Con zanahoria. Panceta ou xamón, unha cousiña así. Moi rico. Pueden hacer una crema, que yo lo hago. Puerro. Calabacín. Quedamos fenomenales. Que queres que che diga? Un plato bo ahora para o inverno. Con vegetais están riquísimas. Ceboliña, con pimento verde, rojo. A fuego lento. Quedan espesiñas. Non se che queime. Pero es que siempre se me han quemado. Cociña con cariño. Pouco máis. Anda Xulio triturando. Non tiñas tempo durante o vídeo de triturar, que tiveches que triturar agora, non? Hai que triturar ben, cañotas. Vale. Entón, que triturache o caldo, entendo. Triturei o caldo, ca verdura, mira que colorciño. Entón aquí temos todo o sabor da verdura e a propia verdura. Espera, que eso tense que ver. Volca todo. Allo porro, cebola, cenoria e auga. Todo triturado. Maravilla, ou non? E agora vamos a dar lume de novo. Maravilla vai ser o tupper que vos roube hoxe. Sí. Hoxe os tuppers están moi cotizados. Eso sí que vai ser unha maravilla, o que roube hoxe aquí. Fixadevos na cor das lentellas. Leva de todo, ademais o que mola das lentellas tamén é que collen gama cromática. Claro. Porque teñen o vermello do pemento, o verde do allo porro. Sobre todo estas polas verduras que levan, aquelas é todo carne. Carne e negrura. E negrura todo. Pero as túas... Nada, e agora que se vayan facendo hasta que estén tenras. E van levar cogumelos. E un poquinho antes botaremos a pataca para que se termine de facer cas lentellas. Moi sanas, Hombre. Pode levar un tupper, o das túas, sí. Podes. Sí? Sí. Regalas, mo? Sí, pero dunha ración sola, así que decides ti se comes ti ou lle das á moza. No, como eu. Vale. A moza que faja lentellas si quere, ela. A ver, Bego. Eu é que estou. Mira, xa teño caldo feito, ves que color colleu? Mira. Bueno. Ves? Mira, cheira eu. Cheira super rico, Uf, que nivelón, Mira, levo os osos. Ahora estoulle sacando os trociños de xamón que lle botei, porque ahora o que fago é vou facer taquiños pequenos e vou meter nas lentejas. Aquí? Aquí, sí. Os tacos da carne, dis? Os tacos da carne, sí. O guaso non, que o guaso xa soltou a sustancia que tiña que soltar no caldo. E agora vaslle filtrando, vaslle colando todo o caldo, vale. Para que non me queden, para que a verdura está grande que botei no caldo non me vaya para aquí. Entón, ese caldo, Tú mira que pinta. a lentella, claro. Isto sí que é. É non aquilo. Mira. Que maravilla. Que ricas. Ten razón que son chamizas as túas, Non quedan tan chamizas, xa verás. Despois non. Bueno, vamos con pregunta de concurso para repartir 50 euriños. Que tipo de lentellas utilizou Begoña na súa receita? Caviar, lenteja caviar. Por favor. Pensei que o tiña que decir. A ver, é que non entendistes aínda que a xente ten que adivinalo na casa. Bueno, pois por 50 euros chamade que tipo de lentella utilizou Begoña ou utiliza Begoña. Non digas. Vamos con Xulio. E vas facer o que eu creo que vas facer. Empecé a limpala xa, non ves, hai que quitar esta membrana que é a que protege o... Espera. Fixadevos que bonito que é que quedan como as os de debuxos, sabes? Sí. É como os de debuxos, fixadevos, É ovo de rei ou a manita cesárea. Está para comer, Entón, tío, o que faz é limpala, non? Quitaslle todo o que recubre. Eso é. Mira, isto, chamanlle ovo de rei porque as amanitas, todas as amanitas, empezan como un ovo. Claro. Sí, é que teñen pinta de ovo. Esta mirade na casa, está a cor. Unha exquisitez, pero
hai que ter cuidado porque outras son alucinógenas e outras son mortais. Dentro da propia familia, destas. Entón estas é mellor ir ao mercado e dicirlle dame un ovo de rei. Dame tal e que che digan 100 euros o kilo. Que diso? Sí, 100 euros o kilo? Entre 50 e 100 euros o kilo é o que veñen costando estas princesitas. Entón, igual é mellor ir con un colega que controle, cun micólogo. Eso, Cun micólogo. Sí, é mellor ir con micólogo que con un colega que controle. No, pero ou un cuñado que controle. Pero se o teu colega que controla é micólogo, por que non vas ir con ele? Bueno, pero non todos temos amigos micólogos, Bueno, eu cañotas. teño centos de amigos micólogos. Claro. Péjolle unha patada e sálenme 300 amigos micólogos. A ver, como se prepara o cumuleo? Como limpas o cumuleo? Hai que ir raspando toda esta membrana blanca que o cubre. Por Con fora. cuidado de non estropear a piel. E aquí abaixo xa podemos ir con un pouco menos de medo. E o sombreiro cunha balleta húmeda ou cun pano húmedo imos dando para ir retirando restos de terra que ten. Ai, Rosa, ti eres moito de cogumelos ou non? Eu sí, gústame moito, sí. Por vente pa aquí. A ver. Vente. Pois estes vanche encantar, Rosa. Vaite vindo, que é 100 euros o kilo. Vaite vindo. Vaite vindo. Mira. Ai, que bonito. Mira, ponte aquí, Precioso. ponte Iso pa dá lástima comelo, eh? Ponte pa No, diante. vai che dar gusto, xa Colle este verás. cogumelo, mira que... Ai, que bonito. Que erguido está, Precioso, eh? Que bonito. A que dá pena comelo, non? Non sei, agora o peto vai che quedar bailando. Oxe, Por iso que- esta vai ser a parte carnosa das miñas lentellas, xa verás. Sí, Vai ser como o precioso. chourizo das túas lentellas. Eso, Podemos- vamos. Sabes unha Bonas cousa de facer á que me din plancha. conteu? De que? Que xa sabemos o segredo de que Xulio se conserve tamén. Por favor, ilústrame, porque... Por favor, ilústrame, Rosa. Ti non miras nada de grasa aquí, nada. Bótate pa diante, bótate pa diante. Nada de grasa, nada, mira. Verduriñas, Isto é salud. cogumelos... Vale, pero como moito chourizo tamén, Rosa? O sea, que ti Ayer dices... non quiso dicir o segredo, pero é este, O sea, que é porque come sano. Claro, Home, iso é exactamente. fundamental, Vale, Exactamente. pero, a ver... Despois tamén ten esa parte de que el lle bota manteiga a todo. Bueno, pero en poucas cantidades, el tampouco non abusa. Vale. Un pouquiño hai que botarlle, porque Pois senón, ha de ser eso, ha de ser Pues eso. E agora- Entón, vamos a dar o cogumelo. O que vou Sigue facer todas as é, receitas. o que vou facer é cortalo. Mira que Que color, que color ten. Hola. Ai, que color, madre mía. E mira que Precioso, mira que espora limpa ten. Isto a mellor son... Que sano está. Isto a mellor son 20 céntimos, Home, Ou máis, Sí, Vale, sí, entón sí. agora isto que vou facer Mira que chulo. simplemente marcalo na plancha. Me cago en Dios. Vou marcar na plancha e vou colocar encima das lentellas unha vez que estén terminadas a modo de... Claro. Estamos poñendo moi difícil, Está complicado, Está a cousa- Levamos unha semana de moito nivel, Sí. Levamos unha semana moi Verdade boa no que sí, programa, moi boa. Vale, mira, e agora como as lentellas Eu pensei aquí que na as tele que é magia, xa case están, voulle botar a pataca Ves? para que se terminen de cociñar. Todos a Volcamos ver. aí Mira a como patata. están Ai, a pinta despesiñas. que teñen. Rosa, estás flipando, Solo podo probar aquel pouquiño? Ou... No, vais Ou levo tapa. No, unha vez que remate o programa, ti como que queiras. Eu trouxe un tapa, xa. Como que queiras, No, trouxes tapas. Sí. Xa está, e ademais, mira, a xente que está na casa, agora que temos redes sociais do programa, Sí. vamos colgar as receitas aí. Perfecto. Para que lle queden aí á xente, entendes? E que Perfecto, pode entrar e dicir, perfecto. oi, encantaron máis lentellas que levou Rosa. Claro. De Matamá. Claro. Pois colles, entras no noso Facebook ou no Instagram, pam, e aí queda. Perfecto, porque Xa está. aquí agora a estas edades non É queda, que- non queda todo aquí. Claro, por si non retes ben, sabes? Vamos xunta de goña, a ver. Mira que pinta. Ui, pero é que Madre mía. xa cheira a carne. Xa cheira a lenteja. Claro, aquí sí, aquí Cheira a cheira sustancia. carne, sí. E cheira, sabes a que cheira? A cartos. Mira que bonita. Cheira a cartos. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Nunca as vin así. A ver, espera. Hola, buenas tardes. Hola, Isabel. ¿Sabes? ¿De dónde? De Castelo, chamo de Castelo. De Castelo. Ui, Sí. que ben, que ben. Eso está en... Castelo. Perdón. Castelo de Heredo. Ah, vale. Eso é en Culleredo, non? Sí, Ves? Sí, que é de onde é Touriñán. Exactamente. Exactamente. Más de familia. Ah, ves, pois é de familia. Mira, estamos chamando a familia de Touriñán. Familiares, mira, Maravilloso todo. Sí, señor. A ver, contanos por 50 euros, que tipo de lentella utiliza Begoña? Begoña Utesa Capiar. Correcto, 50 euros que van para Castelo, donde se fai un maravilloso Castelo Conta de Xosé Antonio Touriñán. Oye, moitas gracias por chamar, tes que ver un día, vale? Vale, gracias a vos. Veña, un bico gigantesco. Gracias. Chao. Rosa, tes que volver Muy bien, outra vez a á descansar. cadeira. Un aplauso para Rosa. A ver, Bego, que maxia vas facer? Pois mira, eu vou acompañalos Con que? nuns oviños de codorniz. Que va? Sí.
Pero é como... Vou facer así despaciño, un pouquiño de aceite. É como partes eso? Xa cho dixen, mira. Pamba. Aí. Doulle un golpe. Sí. E poño na sartén e xa está. A ver, faino. Queres que abre un? Sí, sí, claro. Doulle un golpe. Un golpiño. Vainos que rachar así. Ves? Ahora. Aí vai. Os huevos queda genial. Bueno, o huevo queda ben a todo. Pero a lenteja tamén lle queda moi ben. Estou alucinando. Viches? Moi ben. Porque se cascas un contra outro non van, porque son máis flexiños cor das galiñas. Botese. Aí vai, que bonitos. Moi ben, pois mira, mentre se fan as lentellas e andas cos ovos de codorniz, eu voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque chegan eses días e xa empezamos a pensar nos pratos que se comen con culler. Claro, sen dúbida as lentellas son unha das potaxes máis populares, e iso é por varios motivos. Para empezar, podemos cociñar coa variedade que máis nos guste. Pardas, castelás, negras, as caviar, as vermella ou coral. Consultade na vosa tenda de confianza e seguro que acertaredes. Ademais, sempre lles presta que lle rimemos algo de carne. Un anaco de terneira, chourizo ou algo de polo vanlles de maravilla. Pero ollo, porque tamén poden ser vegetais, vegetarianas, sin levar nada disto. Xa vos digo que no mundo da lentella case todo é arte se traballamos con cabeza e cariño. Iso sí, o que non deben faltar nunca son as verduras. Case calquera nos vale. Cenorias, pementos, un pouco de tomate, unhas espinacas, cogumelos, patacas, todo lle presta, así que probade estas receitas que facemos hoxe ou outra que vos teña boa pinta. Iso sí, lembrade facer un bo rustrido e facer de abondo, porque como sempre, se hoxe están ricas, mañá serán de outro mundo. Isto é como o caldo, xa o sabedes. A ver, Bego, teño que ir contigo. A ver, hai eses oviños. Hai eses oviños. Estes oviños son pa bebé. Mira que ricas, mira que boa pinta. Hola. Mira, xamón, un pouquiño de chourizo, caldo dos osos e das verduras, o sofrito. E ti tamén me vas dar un tápero? Eu echo unhas poucas. O resto levo máis eu. Veña, anda. Emprata, por favor, porque isto vai ser unha maravilla. Moi bien. Vai empratando. Que maravilla de lentellas, Vou probar las de sal. Lentellas caviar. Oxe, con Begoña, a ver con Xulio, con estas lentellas vegetais que levan ovo de rei. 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 Xa está doradiño, mira que color ten. E as lentellas xa están tamén ligaditas. Como era o este? A manita cesárea. Ou? Ovo de rei. Ovo de? Rei. Ovo de? Rei. Pois por 50 euros, señoras e señores, que tipo de cogumelo engade Xulio ás súas lentellas? Un ovo de? Rei. Moi ben, Ovo de? Fran. Ovo de? Ovo de rei. Ovo de rei, por 50 euros. Bueno, pues vou ir vai empratando, tamén. por favor, porque... Mira que pintaza, Hai que comer. No, teño un aspecto maravilloso, todo hai que dicirlo, Xulio? Veña, Rosa, ven por aquí porque xa chegou o teu momento de gloria. O momento de gloria de Rosa de Matamá que vai probar as lentellas vegetais e as lentellas este é o mellor momento, de chourizo. Este é o mellor, verdad? Vente comigo, anda, vente comigo. Mellor. Colócate aquí. Colócate aquí. A ver. Xulio, que estás ben? Pasou algo? Eu non fixe nada, Ah, non fuches ti. Non foi el, non lle caeron as lentellas, está todo correcto, vale? Non morreu ninguén aquí no plató, estamos todos ben, e todas. Bueno, Rosa, como estás? Eu estou estupenda. Pasáchelo ben? Moi bien. Pois ainda tes que comer. Da gusto con vos. Ainda non, este é o mellor. Tes que comer. Mira, fixádevos, que maravilla. Cos ovos de codorniz, esas lentellas caviar negras que lle dá un aspecto maravilloso con toda a carne que lle botou. A ver, por favor. Esta comida, ademais son tonterías. A verdade é que me puxeron moi difícil, Bueno, mirad de Xulio. Mirad de Xulio, con ese ovo de rei. Non parecen nin vegetais, Madre No, porque aparte diso, cando metes na boca parece carne. Parece carne, parece carne. Pois veña, vai probando porque mentras tanto temos que repartir cartiños no voltas co prato. Moi ben. Hola, que tal? Boa tarde. Pili. Boa tarde. Pili de onde? De Silleda. Moita xente chama de Silleda, Eu creo que sabedes as respostas todas porque es chivo Xulio, sempre. A ver, Pili, por 50 euriños, contame que cogumelo utilizou o teu veciño Xulio para cociñar hoxe. Ovo de rei. Correcto! 50 euros. Que marchan para Silleda. Moi ben, Pili, tens que vir un día por aquí, Vale. Ben, bueno. Vente un día. Cando me tedes. Estás invitadísima, ti vente, vale? Trae o teu. Veña, un bico xigantesco, Pili. Chao. Un bico para ti e para Silleda. 50 euros que marchan para Silleda. Rosa de Matamá, asinte coa cabeza, está nerviosa, non sabe que dicir porque pensaba que as de carne...
que as de carne, pois que levaban demasiada carne para ela, pero ahora está vendo que están boas. Está difícil, está difícil. Dous cociñeiros, dous tipos de lentellas, dúas receitas, pero só unha decisión. Rosa de Matamá. Pensei que non, pero van ser as de Begoña, Begoña! Gaña a voltas co prato de hoxe con esas lentellas que levaban carne. Rosa, gracias por vir. Gracias por vir. Señoras, señores, nos marchamos. Mañá máis a voltas co prato, máis quen anda, máis receitas. Quedan agora co Hora Galega. Chao. Boas tardes.